Se fuse hoxe é un programa da Deputación de Pontevedra para dar visibilidade a persoas que sufriron a represión franquista, amosando a mulleres e homes de hoxe en situacións como as que se viviron tras o golpe de Estado de 1936. Porque sen memoria non se pode construir futuro. Deputación de Pontevedra. O pasado por vir.